Imos ca información deportiva. Posta de largo de Cabo de Cruz coa temporada de traiñeiras no horizonte. O Club de Remo homenaxeou a súa base e abriu as súas portas para dar a coñecer o seu funcionamento. Este domingo o Peirao de Cabo de Cruz e a sede do Club de Remo local encheronse coa xornada de portas abertas e a presentación das embarcacións que participarán esta temporada na Liga Galega de Traiñeiras. O presidente do Club de Remo Cabo da Cruz, Luís Piñeiro, apuntou que foi un día cheo de actividade e de emocións. Queremos, aparte de presentar os equipos que nos van a representar na Liga Galega de Traiñeiras, tanto masculino como femenino, queremos tamén aproveitar para festexar, darlle aos rapaces das bases, tamén un día de alegría, de festexo, para que vexan que o club tamén lle ten en conta os éxitos, o seu traballo todo o ano. Entón, queremos aproveitar un pouquiño que sea unha xornada tamén para todos, para os rapaces, para as traiñeiras e tamén para todos os socios que se queren acercar. Aproveitamos e facemos xornada de portas abertas, que se vexa a instalación onde se invirte todos os recursos, que se vexan como a instalación medra, o club medra, o club sigue vivo, o club ten actividade, ten bases. Un día de música, desfrute e convivencia tamén para festexar os logros acadados na temporada de bateis e traiñeriñas, ademais de poñer o foco na campaña de traiñeiras que comezará cedo. Bueno, arranca agora a Liga, tuvemos unha pretemporada, digamos, é boa palabra, aceptable, podemos comprar esa palabra, e agora temos que centrarnos moi ben, veñen aí uns días de regatas moi duros, non vai ser fácil, somos candidatos, eu penso que temos posibilidades de gañar a Liga, pero, digo, vamos, abertamente, creo que temos que sufrir moito para gañala, e ter a cabeza moi firme para poder estar por riba do rival, e aí vai ser a diferencia de que seamos pulcros con o noso traballo, que teñamos a cabeza fría, e se facemos cousas ben, penso que podemos levar unha boa alegría esta temporada, pero non vai ser fácil para nada. A filosofía deste ano, ante igualado que se presenta a campaña, é ir regata a regata. Intentar gañar a Liga, como xa ben dixen, que non vai ser fácil, ir ao playoff e facer un bo papel. Se as cousas salen ben, se sube, maravilloso. Nós como directiva temos económicamente o club preparado para subir, temos todo preparado, estamos pensando neso tamén, pero tamén cos pés na terra, porque sabemos que vai ser unha temporada complicada. Tempada diferente para o club que despois de moitos anos non competirá na ACT e terá as embarcacións do masculino e do feminino na Liga Galega. Piñeiro puxo tamén en valor o papel da canteira en Cabo da Cruz. Temos, como sempre, como estes últimos anos, que estamos acostumbrados a ver un bo traballo aquí nas bases, tanto por parte do traballo dos deportistas como polo bo facer do corpo técnico, que tamén están aí un traballo moi invisible e ao final é son os que consiguen co seu saber facer os logros. Pois eu penso que aí relevo. Que pasa? Temos que buscar a fórmula que pásanos como a moitos clubs, conseguir a fórmula para que cheguen ás traiñeiras. Con respecto despois tamén ao equipo femenino, tamén estamos facendo o mismo un pouquiño ahora, a ver se conseguimos que haxa relevo xeracional, que vayan estas deportistas que veñen con moita forza desde abaixo, que cheguen á traiñeira e poder tamén ter unha boa traiñeira femenina de novo competindo na Liga Galega e tamén con miras a máis pa diante, evidentemente, ir a outro playoff. A xornada do domingo rematou con degustación de paella amenizada por Music Box The Band.